Es decir, primeiro, agradecer a todas as persoas que solidarizan con nós, de diversas maneiras e formas, ben sexa, cunha simple carta ou acudindo a algunhas convocatorias que se fan a noso favor. Para nós, que nos atopamos non se da nosa patria, dos nosos, isto supón novos impulsos para continuar a resistir todas aquelas medidas que, mediante a política penitenciaria, o Estado pon en práctica para procurar a nosa derrota. A súa vez, animar a todas e todos a continuar na visualización da nosa situación e a denunciar as prácticas da represión española, que, ainda descoñecidas, non por iso son menos duras e palpables. Só a verdade que se desenvolve 425 o que se comprobe a nosa existencia como nación, que sexan datas de reivindicación e loita. En fin, o pobo galego demostra o seu compromiso firme coa liberación nacional e a transformación social. Adiante entón, con forza e ánimo neste camiño. Viva a Lolita Teide, viva a Lolita Socialista, asistir e vencer. Presos á rúa, a luita continúa. Presos á rúa, a luita continúa. Presos á rúa. Non nego así outra verdad, afirmo a vida e a libertad de ser quen son cando os demais, galego e fillo da humanidade. Canto en lingua dominada nun país de desterrado. Canto en lingua dominada nun país de desterrado. Canto e recollo dos tempos o máis preciado regalo. Canto e recollo dos tempos o máis preciado regalo. Eu sei de ti, da tua dor, e a non será. Un ano máis saímos á rúa na véspera do Día da Patria para reclamar a posta en liberdade dos presos independentistas. Desde a plataforma Que Voten a Casa queremos aproveitar esta cita que se vai consolidando ano tras ano para continuar a visibilizar a vulneración dos seus direitos e facer un chamamento á activación da solidariedade permanente cos presos políticos independentistas. Os militantes galegos encarcerados seguen a sofrer a vulneración constante dos seus direitos. A dispersión penitenciaria continúa a ser utilizada como arma política polo goberno español. Neste momento, Xosé Manuel Sánchez atópase a 368 km da súa casa. Santiago Vigo a 486 km e Miguel Nicolás está alonxado a 522 km da súa localidade. Seguimos a denunciar unha medida absolutamente ilegal que incumple a súa propia legislación carceraria, que separa gravemente os presos do seu ambiente social, afectivo e político, e supón unha condena engadida a familiares, amigas e amigos. De Ceibar, antes de máis, queremos denunciar a ofensiva españolista dirixida polo alcalde de Compostela, Xerardo Conde Roa, contra o independentismo e o movimento popular, tratando de obstaculizar o traballo político e social destes a través da negativa á utilización de certos espazos públicos e a perseguición de proxectos sociais. Este é o direito á participación política que nos reserva a democracia española. Políticas censuradoras e represivas. Momentos de crise sistémica e ofensiva españolista como actuais están a recrudecer as medidas represivas contra o independentismo revolucionario, contra o movimento obreiro e contra os movimentos populares. Hoxe hai abertos no país dúcias de procesos judiciais contra militantes galegos. Ningún ámbito social escapa, en maior ou menor medida, á represión. Militantes políticos, sindicalistas, activistas sociais, todo o que se mover e cuestionar esta legalidade de violencia estructural contra o noso país e o pobo traballador é golpeado por estas medidas, reforzando a nosa idea
da necesidade e da legitimidade da luita aberta de resistencia nacional e popular. Encerramos este acto enviando un forte abrazo irmandiño aos militantes independentistas presos e aqueles e aquelas perseguidas polo seu compromiso valente e xeneroso coa nosa terra. Abrazo que, por outra parte, tamén queremos facer extensível ao conxunto de presas e presos políticos galegos. Para eles vai tamén un abrazo irmandiño. Compañeiras e compañeiros, amigos e amigas, viva a patria galega! Viva! Viva a resistencia nacional! Viva! Liberdade! Independentistas! Liberdade! Que nos nega vivir en paz, de quen fai